Bos días, amigos. Aquí estamos outro día en Cociña para Todos. Hoxe imos cociñar para os cativos da casa. Boas, amigos. Así é, tentaremos aportar novas ideas e consellos para que os máis pequenos coman ben e san. E hoxe Juan preparará unha menestra de verduras. É un prato moi nutritivo, xa que as verduras achegan moita cantidade de vitaminas, minerais e tamén sustancias antioxidantes, que entre outras funcións son boas para fortalecer as defensas do noso corpo. Ademais, tamén podemos facelas conxeladas ou en conserva, tendo en conta que as menestras en conserva achegan máis cantidade de sal. E para aumentar o contido en hidratos de carbono, podemos engadir legumes, como chícharos ou fabas. Menestra de verduras de temporada. Xamón Torre de Núñez. Cenoria. Allo porro. Xudías verdes. Alcachofas. Cabaza. Cardo. Salsa de tomate caseira. Coles de Bruxelas. Coliflor. Sal e aceite de oliva. E para comezar o prato, picamos un pouco de allo porro ben fino. Imos poñelo con un pouco de aceite nunha pota para que se vaya fritindo lentamente. Engadimoslos. Que máis imos precisar? Pois o importante é poñerlle as verduras por orde de dureza. Unha vez que temos a cenoria pelada, pois cortámola en anaquiños, así, cadradiños pequenos. E agora engadimos a cenoria. Tamén imos engadirlle un pouquiño de xamón. Cortámolo en tiras. Aquí as temos. Outra cousa máis, a salsa de tomate caseira. Imos engadirlle 2 ou 3 culleradas, pero antes, auga. Mais ou menos 1 litro. E deixamos que vaya fervendo. Unhas culleradas de salsa. Parte a salsa tamén nos vai a dar color a este guiso. E mentres, seguimos preparando verduras. Das que temos enriba da mesa, a cabaza vai ser unha das que máis tempo nos leve cociñada. Entón, teremos que poñela das primeiras. E imos cortala tamén en cadradiños. E xa vedes, non? Que os estamos cortando máis ou menos todos en cadradiños do mesmo tamaño. A cabaza xa vedes que é moi sinxela de limpar. Agora imos co cardo. O cardo, para limpalo, temos que con un coitelo cortar nunha beira e tirar por todos os fíos que ten. E ademais non podemos ou non debemos telos cortados con moita antelación, xa que oxídanse moi rapidamente. Entón, engadimos un pouco de cardo, a cabaza e tapamos que vayan cocendo, que xa vai levar uns minutiños máis que, por exemplo, as alcachofas. Estas alcachofas, que parecen moi grandes, unha vez que as temos limpas, quédanos en máis ben pouco. Tamén a pota. E seguimos preparando máis verduras. Unhas coles de Bruxelas. Cortámolas a metade. Se as cortamos moito máis agora, logo vanse nos desfacer. Imos a topar as follas por todo. Segue cocendo, sen deixar de cocer. Que nos toca? Quédanos a coliflor e as xudías. As xudías son un pouquiño máis duras, entón poñémolas primeiro. Unha presa de xudías.
para facer unha receita non sempre temos que seguir ao pé da letra unha lista de ingredientes, senón que moitas veces podemos preparar un prato delicioso co que teñamos máis a man. Despois das xudías, a coliflor. Unha vez que xa está ben cocido, rematamos salgando, remexemos e listo para servir. Colleremos un prato e poñemos unhas culleradas. E con isto temos rematado o prato de hoxe, unha menestra de verduras de temporada.